Semella que desta volta as obras do Centro Social de Carreira chegarán á súa fin. Os traballos permaneceron paralizados preto de 2 anos por mor dunha serie de trabas, tanto coas empresas adxudicatarias como o parón que supuxo a COVID. O retraso na execución das obras fixo que non se puidera xustificar a chega provincial dentro do prazo establecido, polo que o Concello decidiu solicitar unha nova axuda á Deputación. E durante o desenrolo da mesma, pois volvemos a ter problemas por un expediente contradictorio de precios entre o director da obra e a empresa. A obra se paraliza, co cual, lóxicamente, non nos daba tempo a acabar a obra no plazo de justificación da subvención. Falamos ca Diputación, a Diputación comprendeu os motivos excepcionales deste Concello para que a obra tuvera tanto retraso e, polo tanto, a única solución era facelo a través dunha nova subvención, cousa que, para ser posible, pois implica que o Concello tome a iniciativa solicitando. Ese foi o que fixo o Pleno e eu agradezco a todos os grupos o que é o seu voto positivo, porque a obra, con eses cartos ou non, se está desarrollando con normalidade en este momento e, lóxicamente, aí podíamos ter unha baixa de 200.000 euros na nosa financiación de non ter esta axuda que agradecemos da Diputación. As obras que avanzan a bo ritmo permitirán dotar a parroquia de Carreira dun novo punto de encontro social. É un centro social que creo que vai a dar moito servicio, non só por eses 3 espacios que se poden unir en un como sala central, sino como algún outro que pode dar servicio á parroquia e do mesmo modo pois a cafetería, non, que dentro do que son estes núcleos parroquiales eu creo que é un centro de atracción e unión da propia parroquia. O remate das obras do centro social virase sumar á construción dun parque cuberto e o acondicionamento dos accesos da praza que se atopa ao seu carón.